Vamos en varios puntos de Galicia a celebrar o entroido, neste caso o entrudio feminino en Viana do Bolo, Fulión das Mulleres, unha tradición que xa leva 10 anos e prodúcese no momento no que os rapaces deciden ir de Fulión a outro lado. As mulleres quedanse ali a celebralo como se merece. Nos hoxe quixemos irnos con elas e penso que Alejandra hasta compite con elas ali tocando bombo. Hoxe é sábado, pero non é un sábado calquera. É xusto o sábado anterior aos xoves de compadres. E aquí en Viana celébrano dunha maneira ben especial. Cun fulión. Pero vendes algún home por aquí? Non, porque é un fulión de mulleres. Jéssica, moi boas. Hola, moi boas. Como é isto dun fulión de mulleres? Un fulión de mulleres? Como xurde? Pois xurdiu unha noite de que eu pertenezco ao fulión alternativo e baixamos dun pueblo e os chicos nos dixeron vamos a outro pueblo a tocar o fulión. E dixemos, va, nos quedamos en Viana. E así salí, collimos unha botella de licor café e marchamos unhas 7 ou 8 ao Castillo a tocar o fulión. Quedaron as mulleres e fixéronse notar, E empezamos con rollo de, facemos un fulión de mulleres, facemos unha cena na chelo, unha comida na chelo. E bueno, empezamos, e bueno, a día de hoxe, pero vamos, ahora, hoxe por hoxe, somos 86 a comer. E hai canto que levades co fulión de mulleres? 10 anos. Mi madriña, estamos de aniversario, 10 anazos. Aquí en Viana tendes un persoeiro tamén moi coñecido, o boteiro, non? E no fulión de mulleres que hai? Boteiras. E hai varias. E eu tamén son boteira, hoxe non me vistí, pero eu tamén son boteira. Ademais vemos a moitas pequechas tamén. Sí, isto é que hai que valorizar. E este traxe tan colorido que teñen, en que consiste? Pois mira, consiste nunha careta, nunha camiseta que leva moita cinta, nunhas esquilas, nun pantalón e nunhas legues e nunhas botas. Mi madriña, non lles falta detalle para pasalo hoxe aquí en grande, porque imos ter unha morea de cousas para facer. Hoxe é día grande en Viana do Bolo. Hoxe é día grande para celebralo, ben? Eu para despedirme, é que xa vin que estes dos bombos teñense que estar, bueno, desestresando moitísimo. Así que, compañeira, deixasme tocar o bombo. Para rematar. Veña, viva Viana! Taza que teñen en Viana, Lamela... Alejandra elixiu ben a súa profesión, No, sí, de tocar o bombo.